Ninguén escolle onde nace. Malia isto, nacer nun lugar crea un vínculo con el que vai máis aló da xeografía. Significa crecer cas súas paisaxes, coñecer as súas rúas sen necesidade de mapas, entender a xerga da súa xente. Significa levar a súa historia case de forma inconsciente dentro de ti, sentir que, aínda lonxe, sempre pertencerás a él. A Coruña é ese lugar para moitas persoas. Segundo o Instituto Galego de Estatística, este 2025 Coruña alcanzou os 250.438 habitantes. Unha cifra, o cuarto de millón, que non se daba dende 1991. Pero entre todos eles, só un pode gobernar. Quen non soñou algunha vez con ser alcalde ou alcaldesa do lugar que o viu medrar? Na Coruña, as probabilidades de chegar á alcaldía son mínimas, concretamente do 0,004%, e ata hai 6 anos, esa posibilidade era aínda máis remota para as mulleres, que nunca antes ocuparan o cargo. En xullo de 2019, Inés Rei rompeu todas estas estatísticas, converténdose así na primeira alcaldesa da historia democrática de Coruña. Unha alcaldesa que está agora a cumprir a súa segunda legislatura. E vos de onde sodes? Eu de Vigo. Eu son daqui de Coruña. Sí. Está ben, está ben. Claro, quería traer a alguén que non fora de Vigo, pero non tiña máis. Hai que querelos. Teñen dereito a traballar tamén. Sí. E que no audiovisual sempre falla algo, sabes? Sí. Empezas a gravar e despois... Bueno, a ver se non fallo eu. No, A ver se non meto a pata ou algo. eso seguro que non. Pódese cortar, que isto é... Vale. Claro, esto é cine, esto... Vale. Bueno, a ver, nunca entrevistei a unha alcaldesa. Bueno, é que na Coruña nunca houbo unha Claro, alcaldesa. nunca hubo unha alcaldesa. Era Eso xa- difícil. Era difícil Sí. facelo, pero como podo chamarte de ti e esas Non, cousas? tens que chamarme de Vale. ti e Inés. E Se me Inés. tratas de usted, Claro, marcho. que se empezou con vostede... Non, prefiro que non. Claro, naturalidade, Sí, naturalidade, total. Son unha señora normal. Vale, perfecto, moito mellor. Sí. Bueno, como é traballar aquí? Porque estiven polas escaleiras e xa flipei bastante con torno. Sí, a verdade é que o palacio impacta moito, porque, bueno, pois un edificio moi grande, moi señorial, con estes salóns que teñen os teitos altísimos e Sí. ese salón de plenos, esa alcaldía oficial, e a verdade é que os primeiros días, bueno, teño que confesar que os primeiros días me perdía, na primeira planta xa. Non osaba subir a segunda porque andaba dándolle as portas, quería ir ao despacho dun concelleiro e aparecía noutro sitio, pero despois dun tempo pois xa te... Xa te vas a facer, non? Sí, xa prácticamente paso máis horas aquí que na miña casa, entón xa é o meu hábitat natural. Sí. E cando eras pequena tamén viñas a ver o Belén que poñen na entrada ou... Sí, viña a ver o Belén, viña a patinar pola praza, e pasaba moitas tardes aquí. O que máis nos gustaba era o meu irmán pequeno e a min. Había xusto na parte que hoxe é un aparcamento, bueno, o aparcamento lateral había unha rejilla destas de ventilación que botaba moitísimo aire. Entón, Claro. si te poñías xusto en riba da rejilla, pois te levantaba a roupa, collíamos as pelotas para xogar e levantabas a pelota e era divertidísimo. Teño ese recordo bastante grabado, pero sí, aquí pasaba moitas horas, porque ademais estaba moito cos meus avós, uns vivían na Cidade Bella e outros aquí no Campo da Leña, así que quedaba todo a man. Quedaba todo a man, Sí. efectivamente. Porque ti de que barrio és? De Santa Eu de Margarita? Santa Margarita, sí. Eu nacín ali e ata que, bueno, me independicei, pois vivín ali cos meus pais, sí. Pero Además, orgullosa dese barrio, totalmente, sí. Do barrio, do cole e de todo. Sí, foi o meu entorno familiar durante 26, 27 anos. E bueno, teño bons recordos e moito cariño. E agora moveste moito por ali, vas de vez en cando. Agora vou a todos os barrios, a todos os sitios, todos os días móvome moitísimo por toda a cidade como ten que ser. Pero Claro. sí, cando vou ao meu barrio, pois
me gusta porque me siento na É como casa. volver na casa, claro, Sí. claro. E aparte de todos estes recordos que tes un pouco na Plaza de María Pita, que sitios recordas ti da túa infancia, igual representativos da cidade que visitabas ca familia habitualmente? Bueno, pois o Monte de Santa Margarita, que nos lle chamamos Monte os de ali, non lle chamamos parque, que, claro, quedaba xusto ao lado da miña casa. Eu dende a fiestra da miña habitación veía as árbores do parque, entón ali pasei moitas horas. Despois, cos meus pais, solíamos ir a camiñar polo dique de Abrigo. Era un paseo que facíamos todas as fins de semana, bueno, antes de que houbera paseo marítimo, o que empezaba o paseo marítimo, e facíamos ali o dique, camiñando, ás veces en bici, os pequenos, ou en patíns, bueno, era tamén outra parte da cidade que frecuentábamos moito. E antes estaba tan chan como agora mesmo, patinábase tan ben? Bueno, sí, patinábase ben. Cando tes 7, 8 anos non hai chan que se resista. Dicías antes que estudaches no Fogar, Sí. como recordas esa tempada sendo estudante ali? Toda a vida estudiei no Fogar dende os 5 anos ata segundo de bacharelato. E a verdade é que foi, bueno, pois un tempo magnífico, non? Para min, que foi toda a miña escolarización e o meu paso da infancia á adolescencia, despois xa o camiño da vida adulta. Teño moi boa relación co cole, cos profes, aínda de vez en cando os vexo, falamos e demais, e precisamente este Nadal fixemos unha quedada os rapaces e rapazas da miña promoción, que había 25 anos que non nos veíamos algúns, dende que deixamos o cole ata agora. Foi divertidísimo, porque recordábamos todas as anécdotas que vivimos xuntos, Claro, e agora aí no estamos a organizar unha xuntanza aínda maior para o mes de xuño. Temos un grupo de WhatsApp, empezamos no grupo de WhatsApp 8 e estamos xa preto dos 70, así que a verdade é que é bonito, non? Poder velos despois de tantos anos e manter eses lazos vivos. Claro. E como é a reacción, porque é un pouco de película, non? Vas á cena dos 25 anos e de repente a túa compañeira é a alcaldesa. Bueno, pero estivo moi ben, sí, porque eu son alcaldesa, pero é unha parte da miña vida temporal. Eu son Inés, entón para eles, pois, son Inés. As anécdotas e os recordos que teñen de min son da súa compañeira de clase, da súa amiga, en algúns casos, nos que mantemos esa amizade todavía, non? Entón foi divertido, así que bueno, meternos comigo un pouco, claro, algunha broma teña que caer. Todas as bromas, ademais as levo ben, porque me río moito con eles. No colexio eras boa estudante, sacabas boas notas. Sí, era un pouco repelente, sí. Sí, era moi estudiosa, moi responsable, excesivamente responsable, e sacaba boas notas, menos en educación física, que non era o meu forte, pero no resto, sí, a verdade é que sí, saquei sempre moi boas notas e saquei unha nota magnífica en selectividade. Como compaxinabas eso de ser responsable con sair de festa? Pois non saía moito de festa. Non saías moito? Non. As miñas irmás maiores saían moitísimo, pero a min me tiñan máis como... non me deixaban salir tanto. Fíxate, o ano que máis salín, que empecé a salir así, foi o último en segundo de bacharelato, que era o ano que se supón que tes que estudiar máis, non? Claro. Bueno, pois eu todo ao revés sempre, pero foime ben. Foite ben igual. Despois salín moito, así que non me... creo que non me perdín nada. Claro, recuperaches o perdido. Recuperei o tempo perdido, sí, efectivamente. E os teus pais eran dos que dicían as dúas na casa ou, bueno, cando marchen as amigas, tal, que filosofía tiñan? Pois mira, a verdade é que nunca me puxeron hora porque sempre fun responsable, non? Chamaba a miña nai ou decía, pois, chego sobre as dúas, imagina. E si pois a cousa se liaba un pouco, con tal de que chamara e dixera, pois, en vez de as 2 ás 3 ou ás 3 menos cuarto, eles
quedaban con eso tranquilos. E cantos anos teñen os teus fillos? Roque ten 12 e Elena ten 10. Vas a poñer horas ou vas a ser flexible? Pois mira, curiosamente, eu que son bastante agonías na vida en xeral, o meu fillo empezou a salir este ano, a salir cos amigos, os venres pola tarde, centro e tal. Polo centro, van dar unha volta e tal, van cumplir, algún xa teñen 13, el va cumplir 13 anos, e vai xa os venres e demais, non? E, claro, polo seu cumple, pois este ano tocaba regalarlle un móvil, entón, lle regalamos un móvil e eu tan tranquila, pero o primeiro que fixo o seu pai foi poñerlle un localizador. Entón está todo o día, cando o rapaz sale, todo o día, mira, pois está en non sei onde, va por la Plaza de España, está en la Marina. E eu digo, pero que necesidade tes de ter ao rapaz monitorizado, non, permanentemente? E eu pensei que ia ser desas madres angustias que están mirando onde anda o fillo, e a verdade é que non, que tamén é bastante responsable, teño que decir que sí, que ten hora de chegada e ven perfecto. É puntual sempre. Totalmente, sí, sí, nunca, non é certo, nunca se retrasa e bueno, é un rapaz moi bo, entón non hai problema. Cando chegou o teu momento de escoller carreira, por que decidiches por Dereito? Pois, bueno, eu tiña pensado varias opcións antes de matricularme en Dereito, pero ao final foi unha decisión que non pensei moito. Non sei, é que alguén dixera, pois tiña unha vocación clarísima, sempre quixen facer Dereito, pero bueno, creo que se adaptaba ao meu perfil, me gustaba, parecíame interesante, fun a unhas charlas orientadoras previas á selectividade. Bueno, os que fixeron a charla de Dereito, os profesores que viñeron, me gustaron. Tiña unha amiga que ia facer Dereito, ela sí que o tiña clarísimo, e ao final me matriculei. E xa, creo que a primeira semana decateime de que efectivamente era a carreira que me gustaba e que quería exercer como abogada, e así foi. É unha das cousas que vin é que os teus primeiros pasos na facultade foi meterte xustamente no sindicato de estudantes, sí, claro, non? Todo cuanto lío había, ali estaba eu, delegada de curso, representante de estudiantes, membro do claustro da Xunta de Goberno, dos consellos de departamento, de todas esas cousas. Sí, eu me metín en todo o que había. Eras cañera no sindicato? Sí, moito. Sí, porque ademais estaba na oposición a oficialidade daquela época, que era Mailán Gil, o reitor, e nos pertencíamos a outro sector, e, bueno, eran uns debates nos claustros intensos e duros, pero sí, lembro esa etapa tamén con cariño. E agora como te levas cos estudantes dos sindicatos? Porque supoño que de vez en cando tamén alzarán a voz, non? Como facías ti. Sí, pero bueno, non contra o Concello, entón, non sei, a verdade é que perdín bastante contacto, non? Co movimento universitario, co movimento estudiantil a nivel de universidade. Nós éramos moi activos, moi reivindicativos, vivimos cambios legislativos como a LOU, despois tamén nos manifestábamos por cuestións de carácter social. Eu recordo a reforma das pensións de Aznar, houve unha manifestación en Madrid multitudinaria, fletamos buses, fomos ata alí, as do Nunca Máis, as do Non á Guerra. Bueno, vivimos unha época convulsa, non? Reivindicativa nas rúas, e nós estábamos sempre ali, non? Nós e outras asociacións de estudantes, non? De outras ideoloxías e demais, pero, bueno, no eido progresista sí que había moito movimento. Xa aos 19 anos decidiches afiliarte ao Partido Socialista. Eso porque foi? Viñas xa dunha familia simpatizante ou foi? Bueno, simpatizantes sí que éramos de esquerdas, son de esquerdas, pero non había nadie militando no PSOE. Eu me afiliei a Xuventudes Socialistas primeiro, despois xa din o paso enseguida de afiliarme ao PSOE. Era o partido que me representaba, no que eu me sentía cómoda e me sinto cómoda,
e quería involucrarme, quería, bueno, comprometerme, facer algo, e aquí estou. E que cousas fai unha rapaza de 19 anos nun partido tan grande, non? Bueno, ti militas na túa agrupación, coñeces xente, había compañeiros que estaban comigo na universidade que tamén eran militantes, participas nos debates, nos actos que se facían de partido, e despois pois estaban as campañas electorais onde pois facíamos de todo, de pegar cartaces pola rúa coa clásica escoba e o cubo de cola ata, bueno, pois, colocar sillas para os mítines ou pois estar de interventor e apoderado o día das eleccións, todo o que se pedía o facíamos, como ten que ser. E como recordas ese primeiro meeting que diches con Francisco Vázquez, sí, non? Que sensación tes? Porque a min teño 23 e pos mediante diso eu creo que non. Tiña 20, aínda non cumplira os 21, foi en maio de 2003, eu cumplo en xullo, Claro, e foi no Palacio da Ópera, había en torno a 900 ou 1000 persoas, e a verdade é que me sentí incómoda, non estaba nerviosa, parecíame algo moi bonito, e poder facelo co alcalde, con Paco, estar ali, pechar con él esa campaña, estaba toda a mi familia, foi teño, bueno, un recordo entrañable daquel día e ademais despois, aínda non o sabíamos, pero foi o último meeting de peche de campaña de Paco Vázquez, porque no ano 2006 deixou a alcaldía, así que o último meeting como alcalde deuno comigo. Bueno, bastante especial, non? Sí, sí, naquel momento, como digo, non o sabíamos, pero sí, co tempo foi especial. Hai pouco me trouxeron unhas fotos de arquivo dese día que eu non as tiña ou as teño pola casa, non sabía onde, e vin esas fotos, mi madriña, que non viña era. Sí, pero pasa o tempo rápido. Cando empezaches, bueno, a dar o teu primeiro meeting, os teus primeiros movimentos, algún día pensaches ou tiñas ese obxectivo de chegar á alcaldía? Nunca, nunca. Nunca o pensaches? É que é algo que nunca se me pasou pola cabeza, porque me parecía algo completamente imposible, non? Eu sí quería participar en política, pero bueno, decía, pois igual algún día pois son concelleira ou o partido me elixe para ir nunha lista, pois non sei, deputada no Parlamento ou no Congreso, pero como algo, como unha quimera. Pero claro, pensar que o meu primeiro cargo en política ia ser o de alcaldesa, nunca o pensei. E como recordas ese momento, bueno, no que fixechedes o acto, as míticas fotos e dixeches, vale, pois xa é realidade? Teño como unha nube. Non recordas ben o momento? Non. É curioso, pero teño flashes. E se vexo as fotos, pois sí. Pero foi unha sensación tan indescriptible que, non sei, teño esa parte como bloqueada, non? Ao día seguinte, cando me despertei, tiven que reaccionar e pensar todo o que sucedera o día anterior, e nese momento decateime de que non podía mover a parte, non sei cal era, creo que era esta, tiña todo paralizado, dunha contractura, supoño que de toda a tensión vivida, os nervios e demais, e non me podía mover, non podía levantar o brazo, tiña unha dor tremenda, e recordo que me chamou o jefe de prensa daquela e me dixo, ás 11 quedamos con fulanita para unha entrevista, e eu lle dixen, non, imposible, e dice, non, eres la alcaldesa, tes que ir a unha entrevista, e claro, decía, pero é que non me podo lavar o pelo, porque non podo levantar o brazo. Claro. E bueno, foi así un pouco atropellado todo, pero intenso, sí. E ademais supoño que sería especial porque xa ser alcaldesa e marcar pois un fito histórico na cidade, pero ser a primeira alcaldesa, que o mencionabas antes, pois ten que ser todavía máis especial. Sí, creo que aínda non asumín a relevancia que ten, porque
Cando a xente te di, claro, te recoñecen como a primeira alcaldesa democrática, a primeira muller, 40 anos de concellos democráticos en España, de municipalismo, en unha cidade con tantos referentes femininos, tan feminista, cunha heroína que nos salvou a todos, que era unha muller, e demais, que aquí nunca houbera unha alcaldesa, pois era algo que chocaba moito. E eu, claro, cando penso, pensar que vas pasar a historia da cidade, que aparecerás nos libros de historia da cidade como a primeira alcaldesa, pois impresiona un pouco, sí. Creo que co tempo pois irei interiorizándolo máis. E que foi o primeiro ou o que máis te sorprendeu unha vez xa pillaches ritmo e comezaches a moverte? Supoño que habería algunha cousa, algún barrio, algunha problemática que antes non coñecías. Bueno, o primeiro que fixen o primeiro día foi arreglar os campamentos urbanos porque non había nada, quedaban 5 días para que remataran as clases e tiñamos 400 nenos e nenas Sin campamento. Sin campamento. Pois foi o primeiro que fixen como alcaldesa e a partir de aí xa foi todo igual. Non parar todos os días. E pide moito a xente, manda moitas solicitudes o Concello? Sí, permanentemente, sí. Pero ademais piden cousas importantísimas para eles, para os veciños, pois dende unha farola ata un banco, ata... Ninguén te chama para pedir unha obra grande, non? Ou unha remodelación da fachada marítima interior, claro. Ou que construas non sei, un recinto multicultural, non. A xente chama pois para arreglar unha fochanca, para pintar un paso de peóns, para talar un árbol que se mete en as ramas na ventana da cociña. A xente pois me para permanentemente para comentarme cousas, pedirme, criticar dun xeito sano. Isto non me gusta. Pero sempre con educación e respeto, a verdade que sí. Últimamente a cidade cambiou bastante, sobre todo a nivel poblacional. O Instituto Galego de Estatísticas acaba fainada pois uns datos que decían que Coruña é a cidade que máis persoas de fora de España acolle. Por que crees que tanta xente escolle vir a Coruña, tendo pois tantas outras cidades? Pois si acabamos de superar esa cifra simbólica de 250.000 habitantes que non tiñamos dende os anos 90. Unha cidade que tiña que se revitalizar, que tiñamos que darlle un impulso a todos os niveis e así levamos 5 anos facendo. Iso dá resultados porque hai empresas, hai traballo, hai oportunidades para os mozos e as mozas, hai unha política de vivenda moi activa neste momento, centrando as nosas políticas no acceso á vivenda, desenvolvendo polígonos, construindo vivendas públicas para alugueiro social, etc. E creo que todo ese ecosistema da cidade, unha cidade que ademais ofrece unha amplísima oferta cultural, de ocio, gastronómica, de todo, que o ten todo para vivir, pois fai que sexa atractiva para os de aquí, mas tamén para moita xente que ven de fora, por diferentes motivos. Hai xente que ven de fora de outros países, pois porque teñen aquí un traballo cualificado e demais, e hai xente que ven por necesidade. Tanto a uns como a outros, a cidade os acolle sempre cos brazos abertos e ademais con alegría, con optimismo, porque nos enriquece como sociedade o vivir diferentes culturas, convivir diferentes culturas, creo que é moi positivo e afortunadamente aquí pois non teñen cabida, non? Nin no pleno municipal, nin en outros ámbitos, discursos xenófobos, discursos racistas, discursos de odio diferente que sí que escoitamos en outros lugares e cada vez con altavoces máis grandes, non? Algo que me preocupa enormemente. Dis que no pleno non hai este tipo de discursos, pero ti pensas que na rúa pode habelos ou crees que tamén a xente coruñesa, bueno, evidentemente sempre hai xente que agora pois se sinte
máis libre para polarizar a sociedade e emitir este tipo de discursos que son a verdadeira antipolítica, o trumpismo, por así decilo, e que a miña preocupación é o rápido que calan entre a xente nova, non? A través das redes sociais, os famosos algoritmos e mensajes ramplones, demasiado demagóxicos, que chegan moi fácil a mentes que se están todavía formando, que están descubrindo o mundo e que peligrosamente descubren o mundo a través dos ollos da ultradereita. Para a xente que sí que ven en certa situación de privilexio, cun traballo aquí ou con diñeiro aforrado para buscarse a vida, non fan falta tanto, pero para esta xente que chega en busca dun refuxio, que ferramentas ou que axudas hai por parte do Concello aquí na cidade? Bueno, nós sempre tivemos un traballo constante dende a Concellería de Benestar Social, porque somos referente nos servizos sociais que temos na cidade, nesa rede de acollida municipal tan amplia en tan amplo sentido, mas tamén traballamos moito co terceiro sector, con ONGs, que axudan a integración, dende alfabetización, a búsqueda de traballo, formación para persoas migrantes ou persoas sin recursos, persoas en risco de exclusión social, etc. E creo que ofrecemos esa oportunidade de ter unha vida plena na cidade. Están aquí, traballan e se integran á perfección. Vémolo en barrios como Agra de Orzán, que é o barrio creo que máis multicultural de España, por así decirlo, posiblemente, dende logo é o que ten maior densidade de poboación de todo o país, non? E se integran, traballan, como digo, os nenos e nenas van aos coles igual que os demais, porque teñen que escolarizarse e creo que, con absoluta normalidade. Para min non son persoas distintas. Precisamente, antonte facíamos o acto de fillos adoptivos de Ibrahima e Magate, os dous senegaleses que axudaron a Samuel Luiz o día do seu asasinato. E eles falaron moi ben e o decían, non? Que o importante que era a educación en valores, que eles, sin pensar na súa situación, que en aquel momento administrativamente estaban en situación irregular, pois votaron no medio daquela pelea horrible a socorrer a Samuel, sin pensar nas consecuencias que podía ter para eles, non? E decían que o fixeron porque os seus pais lles ensinaron a que había que axudar as persoas que o necesitaban. E eses valores que son, creo que universais, son os que nos fan a todos iguais e nos diferencian de outras especies, incluso humanas, que non axudan aos demais. Como é un día perfecto na vida de Inés Rei? Que pregunta tan difícil. Eu non creo nos días perfectos. Os días son prácticamente todos iguais, bendita monotonía. Ás veces, o día perfecto está nas pequenas cousas, non? Estar cos meus fillos, tomar un café con unha amiga ou ter tempo para ir a camiñar. Cousas normales. Sí, cousas normales, sí. E gústate viaxar? Moito, sí. Sí? Ademais, teño que viaxar bastante por traballo e a verdade é que, aínda que estar días fora da casa ao principio non me gustaba moito, é un xeito tamén de desconectar, de liberar a cabeza, dende logo viaxar por placer, moito máis. E se che deran a escoller entre non viaxar nunca máis ou non pisar Coruña nunca máis, que escollerías? Non viaxar nunca máis. Se me quitan de aquí, morro. Sí.